Bueno, benvidas e benvidos a esta segunda parte da xornada de hoxe. Vou dar paso á seguinte relatora, que é Ana Garrido González, profesora na Universidade de Varsovia, doutora en Humanidades por esa mesma universidade, licenciada en Filoloxía Galega pola Universidade de Santiago de Compostela, autora dun ensaio que podedes ver abaixo, porque está ali en exposición, do ensaio Xoana Torres, a viúva de Vigo, a muller navegante, polo que recibiu o premio Xoana Torres de 2019. E, bueno, ten intereses investigadores que están, obviamente, conectados coa temática desta xornada de hoxe. Foi a editora coordinadora do monográfico sobre literatura e migración en Humanities que foi saindo nas anteriores charlas. Tamén é traductora ao galego de Alma perdida de Olga Tokarczuk. Perfecto. Ben, bueno, a súa charla de hoxe leva por título Emigrantes de tornaviaxen, transmigrantes, a diáspora, a ambos lados da raya. Esa palabra. Ben. Graciñas, María, graciñas ao Consello. Non vou ler porque isto é unha investigación en progreso da que a parte máis traballada de momento é a parte galega, da que sí que ten saído xa publicada algunha cousa, pero hoxe vou tentar poñela en diálogo coa parte portuguesa. É unha gran cantidade de libros os que vou a tentar ter na miña mente. Agardo non perderme. A miña intención é traballar hoxe arredor deses 4 puntos: a precariedade, o fracaso, a desacralización do retorno e a castración da saudade. Ben, as similitudes entre Galicia e Portugal son para todos evidentes, pero traballando a literatura portuguesa sobre a emigración recente, eu pregúntome ata que punto podemos falar de estudio comparativo ou incluso deberíamos pensar en facer un estudio conxunto, porque os puntos en común, as semellanzas son tan grandes. Incluso hai frases nos textos de autores que probablemente non se teñan lido que se asemellan moito. A simboloxía, as metáforas que hai detrás, os problemas identitarios, e moi en concreto a cuestión da representación da muller da emigración é moi paralela. Incluso coido que os pequenos matices que podemos atopar como diferenza, o que nos valen máis ben é para botar luz sobre os nosos propios textos galegos. Ben. Ben, Dolores Vilavedra acababa a súa exposición falando de ata que punto a precariedade da actual diáspora non ten moito a que ver con todas as precariedades anteriores. Eu penso que unha das chaves está aquí. Penso que nas análises que estamos facendo, igual estamos moi centrados nesas diferenzas da nova diáspora como mozos novos, moi formados, que confrontan a situación de verse expulsados, sí, efectivamente,
porque lles venderon, digo a propósito, lles venderon a idea de que serían a primeira xeración que non tería que emigrar. No caso portugués, coido que nin sequera chegaron a vender esta idea, polo que se ve nos textos literarios, en ambos textos, en os galegos e nos portugueses, aparece unha e outra vez a idea de europeidade. Somos cidadáns europeos, cidadáns ben formados, e Europa é algo así como a nosa nova nación, o noso novo contexto. E no caso portugués, nin sequera chegaron a barallar, polo que se ve nos textos literarios, a idea de que non terían que emigrar. Isto moi probablemente ten que ver con que eles, falo sempre dos textos, do que aparece nos textos literarios, que como os galegos, en moitos casos teñen que ver coa autoficción, beben do relato persoal, e que non sei se como nos galegos, porque nos galegos temos ensaio, no caso de María, no caso dos portugueses temos híbridos moi extraños. Este libro de Isabel María Fidalgo Mateus, A terra da raíña, eu entendo que se vende como novela, pero unha vez que te pos a ler, unha primeira parte parece un ensaio, é moi documental, documenta a precariedade en Portugal, a metade da novela é a documentación da precariedade en Portugal, para logo pasar a falar da precariedade no Reino Unido dunha forma un pouco máis literaria que a primeira parte. E a parte mistura tamén poesía. É francamente un libro moi peculiar e moi interesante, tamén polo formato. Ben, nos textos portugueses fálase de distintas vagas cara a novos destinos, o cambio márcase do destino francés a Gran Bretaña, é progresivo, as primeiras vagas están menos formadas nos 90, no 2000, cara a vaga de 2010 moito máis formada. Sí que está este discurso de nin conformación, e sí que está esta furia que se ve nos textos galegos de fixemos todo o que nos dixeran que tiñamos que facer e aínda así seguimos en precario, pero non tanto a idea de termos que emigrar, porque eu penso que, e polo que se lé, que a eles non chegaron a venderlles a idea de non ides ter que emigrar, pero non ides ser emigrantes, porque, vou facer un pequeno salto, aquí, é un fragmento é un fragmento de outro libro, non dos que teño aquí, de Giulia Neri, agora non me sale, algo así como Aí están os que parten, non lembro agora ben o título. Ben, a protagonista revoltase coa idea de ser emigrante. Como vamos a ser emigrantes se levamos escoitando dende que comezamos a estudar na universidade que non imos ser emigrantes, que imos ser cidadáns europeos. Para eles a idea da saída sí que está presente, non? A revolta dase cando se revela o estatus de migrante, porque a precariedade é a mesma, ou case a mesma, que no
que no país de orixe, no? Que en Portugal. Ben, neste sentido, María Alonso Alonso, no seu ensaio, desculpade, pero o que vexo en pantalla aquí confúndeme. Aquí, vale. No seu ensaio fala de transmigrantes. Eu non atopei unha etiqueta semellante ou que queira falar desta idea de que o emigrante galego portugués mozo actual vai coa idea e a posibilidade aberta de cambiar de país, de buscar oportunidades, non é unha emigración cara a un destino en concreto, non? Pero precisamente fíxome reflexionar as etiquetas portuguesas, de aí o título, o de portugués de tornaviaxen, os retornados, eles si teñen moitas etiquetas para os que volven, non? Os retornados serían os que volven das colonias de África, non? Fíxome pensar ata que punto esta etiqueta de transmigrante non deberíamos usala máis ben interxeneracional. Porque nos textos portugueses, en concreto no de Xulia Neri, que este que... aquí temos o título, Eilos que parten. Ben, a novela narra a vivencia dun conxunto de mozos, amigos na universidade, que acaban saindo todos marchan para a diáspora. En principio, está moi presente este discurso europeísta de marchar sí, pero para algún país de Europa, non moi lonxe de casa, a golpe de voo directo, unha horiña, 2 horiñas, pero rapidamente hai un choque moi forte porque non todos marchan para Europa. En realidade, aínda que sí que se ve o efecto chamada do Erasmus, destas novas informacións, vías migratorias dos mozos, de coñecer outros mundos a través de programas europeos, que funcionaron, eu penso, de efecto chamada. Eu mesma fun de lectora e acabei quedándome ali moitos anos, isto para facer honra a Elena González, que di que fago vida académica da experiencia migratoria familiar. Ben, aínda que isto está presente, hai outra liña da que non se fala como discurso, porque o discurso europeísta é o discurso da prensa, que está aí, é seguir os pasos dos pais. Hai un mozo que marcha de enxeñeiro a Alemania, seu pai estivo traballando de operario en Alemania. Hai un mozo que marcha coa súa parella a Angola e el é retornado, foi un neno retornado. Ben, ademais, non sei ata que punto podemos coidar que a emigración dos 60 ou 70, porque ademais penso que a chave está aí, o diálogo está, para min, sobre todo, entre a emigración dos 60 e 70 e a emigración actual, porque, de feito, a emigración dos 60 e 70 aparece unha e outra e outra e outra vez nos textos. Aparecen os pais, aparecen os avós, hai un diálogo, especialmente, penso, no caso das mulleres, como falaba David, elas poñen nos textos a súa situación de muller precaria nun traballo propiamente de mulleres que foi polo que pasaron as súas antergas. En ese sentido, hai unha reelaboración moi forte da posición da muller na emigración e de como
tanto a emigración como o retorno non significa o mesmo para eles que para elas. Non se afrontan identitariamente as mesmas cuestións, ou polo menos non coa mesma forza. Ata que punto a xeración dos 60 se dirixía a un país en concreto? Volvendo a miña forma de facer vida académica a partir da experiencia familiar, meus pais, estando en Suiza, tiveron unha oferta para marchar a Alemania cobrando máis. Non a chegaron a aceptar porque decidiron volver. É certo que a mobilidade hoxe en día é maior porque a información é maior, pero as intencións dos que emigraron nos 60-70 era dirixirse a un país en concreto? Non. Era sair dunha situación precaria como a dos mozos da actualidade. De aí que non sei se habería que poñer este adxetivo trans moito máis amplio e interxeneracional. Imos polos mesmos pasos, buscamos pasos novos e incluso, como veremos se nos dá tempo, o retorno convírtese nun novo trans. Ao final do libro de Giulia Neri, retornan, en xeral, salvo algunha excepción, retornan. E a gran diferencia neste retorno é, por unha parte, que hai fracaso, e por outra parte, que incluso o que non é exactamente fracaso, deixa a porta aberta a volver a marchar. Neste retorno, nestas conversas dos retornados en Portugal, está presente a sombra da emigración como unha posibilidade asumida. De momento estou aquí, de momento imos indo, non é gran cousa, pero xa veremos se non marchamos a Estados Unidos, por exemplo. Creo que esa igual é a nosa gran definición, a transmigración continua, de xeración a xeración. Penso que isto tamén son exemplos de como a historia anterior volve sobre nós. Para os compañeiros, falando de Paulo, que marcha a Luanda, el non marcha, el volta a casa. Ou Eva Moreda, a miña xeración ten o fatalismo de estar en mans do destino, pero que as xeracións anteriores tamén, do destino, da eventualidade, de sair adiante das posibles eventualidades e sempre coa porta aberta e a maleta preparada. Entón, penso que se algo define esta nova diáspora, ou incluso a forma en que esta nova diáspora fala de todas as diásporas, é a precariedade. A presencia omnipresente da precariedade. Nese sentido, é un exemplo moi paradigmático este libro, A Terra da Raíña, xa desde os títulos dos capítulos. Calmi, call center, precariedade, subcontratos, cracha, diáspora. Por outro lado, hai algún que é contrato eventual, patria. A presencia de sustantivos que falan de precariedade nos títulos é constante. Logo tamén é moi chamativo de que o tema é a precariedade, o feito de que, en teoría, cando vas ler de que trata o libro, é un libro sobre a diáspora portuguesa en Londres. Retratos da diáspora portuguesa en Londres. Case a metade do libro
é a precariedade en Portugal. É moi curioso porque na precariedade en Portugal se falan dos famosos papéis verdes, non lembro ben agora, os contratos temporais en Portugal, dos contratos cero, de 0 horas do profesorado, os mesmos contratos cero dos que nos fala María Alonso en Edimburgo. O paso de Portugal á diáspora na temática é que nin se nota, porque pasamos de precariedade a precariedade. Polo tanto, realmente estamos ante unha emigración como de formigas percorrendo o mundo buscando unha oportunidade nun espazo máis amplio que, por ser máis amplio, ofrece máis oportunidades. Si hai un proceso de expulsión, pero eu xa non sei ata que punto o proceso de expulsión non é total, é sistémico. Ben, neste sentido, Elena Miguélez fai uns anos facía críticas bastante fortes ao documental de Iciar Bollaín, presentando esta xeración como un suxeito político que se estaba a ver nunha situación coa que non se identificaba como emigrante. Presentaba as características desta xeración, colapso das narracións, a xeración máis preparada da historia, sensación de engano, incredulidade. Ben, é certo, isto vémolo, desto falou David, vese nos textos, no vocabulario dos textos, de puta mierda. Pero é que, dende logo, nos textos galegos hai moito máis. Un moito máis que ven, sobre todo, do diálogo coas emigracións anteriores. Eu vexo complicado falar nos textos galegos dun rexeitamento a este papel de emigrante. Todo o contrario. Creo que nos textos galegos, vou pasar por isto, a pesar de que nas contraportadas dos libros se situou moito o discurso, nese discurso da prensa de xeración perdida, obrigados a ter que limpar, realmente nos textos galegos o que máis se ve, na miña opinión, é a asunción de que seguimos sendo parias. Parias cun título debaixo do brazo, pero parias igualmente. E aquí hai o colapso, diría eu, da promesa de felicidade que tiñan os nosos avós ou os nosos pais para nós. Eles vían na educación superior a ferramenta de sacarnos da emigración, de sacarnos da precariedade. Isto claramente non funcionou. Cando nos textos galegos e portugueses se volve sobre a emigración dos 60 e dos 70, eu penso que para equipararse nesa posición de paria consciente de ser paria. Son fragmentos que inciden sobre a mesma idea. Tiñan vendido a nova xeración a idea de que ían ser cidadáns europeos circulando libremente. Este é o fragmento que puxen antes. Unha realidade que se revela falsa, pero incluso esta moza que se revela contra a categoría de emigrante está moi claramente posta no texto para contraporse o discurso dos textos da prensa, para deixar claro como é algo
que se pensou e que se vendeu. Seguramente, incluso en Portugal, máis claramente que en Galicia, porque ni sequera chegan o discurso de non ides ter que emigrar, pero que ides ser cidadáns en movimento que non son xa emigrantes. Non? Vale. Ben, co regreso a terra ou sen el non existe unha fórmula máxica para desfacerse dos contratos temporais, da inestabilidade, a omnipresencia da saudade, do discurso clásico da literatura de emigración dá paso á omnipresencia da precariedade e con ela a consciencia de que seguimos sendo parias. Porque, ademais, entra en xogo algo que penso que, bueno, é relativamente novo, si temos a imaxe do emigrante que chegaba fracasado de América, non? Pero eu penso que, a pesar de como sinalaba María a hora de traballar María Alonso, a traballar cos ensaios, eu recordo a María falando con migrantes de que lle custaba moito atopar testemunhos de fracaso. Claro, isto é máis complicado porque xente falando da súa propia historia, non? Cando falamos de ensaio. Os textos literarios son literarios, aínda que sexan autoficción, son literarios. Abordar o fracaso é máis suave. Eu penso que hai bastantes notas, historias e notas de fracaso, empezando por Alén, non? Que, como dicía David, é un fracaso total, aplastante, pero tamén en moitos outros textos igual dunha forma máis sutil. Por exemplo, no texto de Gonzalo Hermo, di: o poema é malo, non podo parar para relelo, porque o verán resístese a marchar e mantén o sol tan alto no ceo. Ás 3 da tarde, pero estou a escribir un poema ruín. Ou peor, pouco arriscado, un refrito de min mesmo. Escribo para presentarme a un premio. 10.000 euros por 400 versos é un premio sen prestixio, pero tanto ten, necesito diñeiro. Temos a precariedade, pero tamén temos un certo fracaso, non? O ter que asumir, escribir para diante, asumirse como un mal escritor, non? E co fracaso chega, penso, inevitablemente a desacralización do retorno. O retorno xa non pode ser un final. Porque case ningunha narración conta un éxito incrible, esplendoroso, que nos libre de ter que movernos a ningunha parte. Pero, ademais, hai moitos fracasos. O retorno convírtese nalgo temporal. En ese sentido, é un pouco dar a volta as tornas. Nos estudos antropolóxicos sobre a emigración a Suíza, por exemplo, incídese moito na idea de que os emigrantes galegos teñen a idea da súa estadía no país como algo temporal, aínda que isto non sempre acontece. Igual están en Suíza ata a xubilación, pero siguen tendo a idea de que aquelo é algo temporal. Ben, pois agora o retorno, cando acontece, tampouco está sobre pés certos. Vémolo tamén na novela de Moreda, Para toda a vida. En principio parece un retorno, pero acaba volvendo. Isto pon sobre a mesa a inestabilidade, a precariedade, pero outra tamén temas que afectan, se cadra, máis e, sobre todo, as mulleres. A maternidade, a fenda coa xeración pasada,
ese final da promesa da felicidade dos estudos superiores. Eu penso que cae, sobre todo, sobre elas como unha lousa moi forte. No texto de Moreda, ela ten unha discusión aberta con súa nai que tamén está no texto de Gonzalo Hermo, que é a idea de ser funcionaria. Eu penso que esta é a nova promesa da felicidade, de estabilidade, que nos causa un pouco de chiste, pero que é así. Se antes puñan os pés na ensinanza superior, agora poñen os pés nos exames para funcionario. Moreda, no seu libro, a protagonista de Moreda, rebélase contra isto. Isto non estaba nos seus plans, non quere aceptalo. No texto de Hermo tamén se rebela contra isto, aínda que acaba, ou parece que vai acabar caendo aí, non está claro, pero rebélase. Igual estou confundindo persoa real e persoa protagonista, sí. Ben, no texto literario rebélase. Contra a idea de ser mestre. Non sería un bo mestre. Non quero ser mestre. Vale? Pero, ademais, é dicir, xa non é só ter a posibilidade de volver, senón que a posibilidade de volver, para que marchei, non? Marchei para volver, para acabar facendo o que non quería facer, non? A precariedade non está só no salario ou en ter que traballar limpando, tamén está en, despois de loitar moito, acabar facendo cousas que non queríamos facer. Ese tema está moi presente aí tamén, nas expectativas. Pero, ademais, no caso delas, penso que hai outra cuestión que penso que María Alonso apuntaba ben no artigo para Humanities, collendo un termo de Manuel Forcadela, dun libro que se chama Dama, saudade, o cabaleiro sombra, no que el colle de Lacan esta idea da castración para aplicar a saudade. Forcadela di: a castración defínese como a incapacidade para resolver no plano do simbólico un conflicto imaxinario. Como imaxinario é produto dunha construcción cultural. Ben, a saudade é produto dunha construcción cultural, pero coido, para min, que igual é especialmente relevante utilizar esta castración, aínda que non creo que fose o que Forcadela tiña na cabeza, no sentido de que elas non poden ser castradas. Penso que nos textos o que vemos é a idea de ata que punto para elas a saudade xa non era un elemento posible. Neste sentido, é paradigmático un conto deste libro Perdón.
Ben, perdín o fragmento, non importa. Ben, neste libro, un libro de relatos curtos feito por unha editorial alemana ou portuguesa en Alemania que publica só textos de emigrantes portugueses, vale? Textos feitos na diáspora, na que Cristina Torraun fai un relato no que, a maioría dos autores son emigrantes, esta é, de feito, a idea editorial, salvo algúns textos que son de clásicos, intercalados textos de clásicos, e maioritariamente a nómina é feminina. Aquí hai moitas máis mulleres que homes, vale? No texto de Torrón non fala da súa emigración, senón que unha vez máis volve os ollos á emigración dos 60-70. A unha muller en Alemania que en principio parece unha muller soa, solteira e sen fillos. Esta é a realidade que coñecen os portugueses que traballan con ela, pero non o é. É unha muller que deixou a filla sendo bebé en Portugal e un home alcohólico. É un relato moi duro no que vamos descubrindo que ela primeiro non é capaz de enfrontar a presión popular de como vas levar a nena a Alemania. E acaba deixando a filla na casa, co pai, o cuidado da irmá. Como boa emigrante portuguesa, pasa toda a vida facendo a casa en Portugal. Si ten a esperanza de darlle estudos superiores á súa filla, pero ten unha situación que realmente é insostible. A súa filla está, en realidade, nun fogar desestructurado. A filla non chega a estudar. A filla ten unha infancia fatal, terrible. E os regresos durante as vacacións son un choque bestial, porque a nai é consciente de que se equivocou, non foi capaz de arreporse a esa concepción da emigración que incluso cando ela se ve no papel que non é o seu, hai toda outra parte de clichés que se ve obrigada a reproducir. Ela vese obrigada a facer o papel do home, é ela que marcha a Alemania, pero aínda así a nena ten que quedar. Aínda así ela non se vai divorciar. Ela ten que regresar, ela non quere regresar, non é capaz de soportar, imposible ter saudade. Como vai ter saudade? Tampouco ten un amor desmedido por Alemania, pero saudade non ten, non é capaz de volver. No texto de Moreda non hai este choque tan profundo, pero sí hai para min unha reflexión clave ao redor da maternidade e do que un non quere facer. Ela non quere volver a ser funcionaria, en Galicia está en precario, en Gran Bretaña está en precario. A situación é moi parella nun sitio e no outro. Pero hai un momento da novela na que fala como algunha das súas alumnas é nai e isto non é algo tan traumático. Se volve, ser nai en Galicia implica romper os patróns culturais de como es nai sen un traballo fixo, como es nai sen determinadas condicións. Non hai saudade que valga. Aquí hai outro tipo de decisións para elas. No caso do libro de Neri, hai mulleres emigrantes a lugares moito máis complexos para elas, como Angola.
Aquí, perdón, un segundo. Estas mulleres si volven, algunhas volven separadas, outras non, volven mantendo outro tipo de relacións cos seus homes, porque para elas a emigración a estes países significou un retroceso. Non só as emigradas a Angola, hai outro caso no mesmo libro no que ela está embarazada e a él trasladano da Alemania a Suecia. O que pode ser algo insignificante, a Alemania, a Suecia e a Europa, preto da casa, un país importante, unha boa economía, pero a realidade é que é un país hostil, porque ela está illada nunha zona de fiordos. Cando vai dar a luz, abre a porta da casa para que a axuda poida entrar, aínda que tamén poidan entrar os perigos. É un lugar hostil para ela. Nese sentido, a emigración para a muller pode significar, dependendo de a onde, con moita diferencia con eles, un retroceso nas súas condicións ou todo o contrario, como foi a emigración a Europa a Londres, como se pode ver no libro de Xesús. Ben, entón, para as que a emigración supón unha maior liberdade e unha maior emancipación, é o caso no libro de Moreda, esta idea de lanzarse a vida e non esperar a unha estabilidade que non vai chegar para ter fillos, supón un grado de emancipación con respecto á lousa da presión popular que temos detrás, impide a saudade, castra a saudade, castra porque realmente só foron libres de sentir saudade eles. Elas están atadas a toda unha serie de condicionantes maiores. Penso que, ademais, é ata esta digamos, guerra de representación da muller na emigración. A saudade non é para a muller, porque, ademais, a muller é a que ten que agardar. Isto ainda está moi presente. E esta guerra por refacer a imaxe da muller na emigración vese incluso nas portadas. Esta é a primeira edición de Contos da emigración, co subtítulo Homes que sofren de soños, e con paratextos non, perdón, os paratextos non son deste. Ben, sí. A primeira portada da primeira edición de Contos da emigración, co subtítulo Homes que sofren de soños, nun conxunto de relatos no que a maior parte das voces son mulleres, sobre todo, ademais, se sacamos os clásicos que introducen, que non son autores actuales, cunha representación moi clásica. Eles son os que van indo diante, elas son as que van quedando detrás. E vese, ademais, isto non se sabe se melena ou se pano ou que demonios é, pero aí está a representación tradicional. E dentro atopaste textos, como que falábamos antes, dunha muller que se ve obrigada a emigrar polas súas condicións familiares, pero a que as normas, as pautas de como é a emigración e dos valores que cada un representa dentro da emigración lle destrozan a vida. Non casa a portada co que atopamos dentro e, curiosamente, na segunda edición a portada cambia.
Vale. Ademais, isto tamén o podemos ver nos paratextos de hilos que parten, nos que... No, perdón, este non é paratexto. No. Ai, sinto, pero estou... Ben, non importa. Tamén o podemos ver en hilos que parten. Neste fragmento que tendes aquí, el marcha, el aínda non, acabará marchando con el, pero máis tarde. Ela insístelle en que o intente un pouco máis no país. El bota man do discurso máis tradicional. As mulleres non entendedes o noso afán por emigrar. Os nosos soños quedan atados aquí. Logo botamos moito de menos, a saudade cómenos, pero temos a necesidade de marchar. É o discurso clásico. Ela reponse. É un machista. Do noso grupo, as primeiras en marchar foron mulleres. Que me estás contando? Vale. Sí, perdón, agora topei. Este é un fragmento do texto de Torrón. María ficou sociña na grande e bonita casa, construída con tanto sacrificio, desexando as ferias pasasen depresa a fin de poder regresar a Alemania para estar lonxe daquela desgraza. Ela quere volver a Alemania. Esta outra rapaza que marcha a Inglaterra, no texto de Neri, non volve, unha das poucas historias de maior triunfo, acaba facendo o que quería facer, porén é a que durante a novela denota máis saudade. Ela volve a Portugal, ten momentos nos que necesita volver a Portugal para respirar, para non entolecer, para ver o verde, para vaise a Fátima, fai, viaxes así, peregrinacións, reproduce un pouco ese discurso clásico de necesitar alimentarse da terra, pero non pode volver, non vai volver. Cando marcha sabe que non vai volver, porque a loita coa nai, algo máis ou menos semellante ao libro de Moreda, e ese discurso da nai de que me dera verte arrumada neste tempo de mobilidade, de incertezas, do amañán, tal vez xa non se espere de ninguén desexar isto a unha filla. E ela dáse conta de que se queda nas redes da nai, unhas redes que a buscan apañar e resignar. É dicir, quedar na casa un pouco vendo que vai pasar, que saída podo ter, e condicionada polo que outros decidan sobre a miña vida. E, curiosamente, iso, o personaxe que demostra máis saudades ao longo da novela é un personaxe que non volve, non pode volver. Incluso volver con éxito, ela sabe que sería volver a estar restringida, non estar constreñida. Ben, con isto remato. Penso que as chaves están neses puntos que colocaba ao principio. Aínda que teño que dicir, iso sí, que se cadra outra das características é un pouco a pluralidade, que hai un punto de mentalidades, solucións. Isto vese sobre todo no retorno, moito máis variado, que habería que analizar xa como casos, pero en unha primeira chega a misturar textos galegos e portugueses. Penso que a mistura é máis que relevante, penso que incluso o estudo debería ser conxunto, e penso que as chaves están
nestes 4 puntos que vos puña ao comezo. Precariedade, fracaso, desacralización do retorno e castración da saudade. Gracias. Ben, creo que podemos dedicarlle un par de minutos a comentarios, preguntas que poidades ter. Sí? Por aquí, primeiro. Vamos, o primeiro sería facer unha puntualización sobre algo que dixo respecto do tema no que aludiu unha cuestión de tipo persoal, familiar, etc., sobre o retorno dos emigrantes da anterior emigración, da primeira diáspora. Eu penso que sí, que eles iban, cando ían a un país concreto, moi determinado. Era Venezuela, era Argentina, era Alemanha, tal. É dicir, penso que había xa unha determinación a priori do sitio onde iban. Eso me leva a unha pregunta, digamos, tangencial, que é preguntar polo efecto chamada. Daquela época funcionaba o efecto chamada. A pregunta é, na actualidade, ese efecto, ainda considerando as circunstancias negativas, etc., sigue funcionando. É que este tipo de preguntas eu quero, de alguma maneira, deslindar o que é o relato novelesco, por moi ben estruturado que este, por moi condicionado que este por feitos reais, por historias de vida, etc., do que foi ou do que é a realidade da emigración a pé de terra, comprende? Entón, outra pequena cuestión que plantexaría sería unha afirmación que se fixo sobre o aborrecemento que os retornados actuais teñen da súa condición de emigrantes. O aborrecemento que na actualidade, según entendín, teñen os emigrantes actuais da súa excondición de emigrantes, os retornados. Eu penso que eso na emigración anterior non existía, ao contrario, que había, en fin, por as experiencias persoais que algúns podemos ter de contacto con algúns deles, todo o contrario. Gabábanse, o sea, sentíase ledos, satisfeitos de haber estado nun país do que traían experiencias, coñecementos, incluso presumían ante seus coterráneos, etc., de cousas que eses coterráneos non tiñan por non haber salido. En fin, esta é unha pequena contradición que establezo. En fin, ten un par de cousas máis, pero como hai pouco tempo, non as comento. Gracias. Sí, penso que non se me entendeu moi ben. Si ian a países concretos no sentido de que ian a inscribirse para marchar a Europa en función de ata onde eu sei, de dúas cousas. Unha, de onde marcharan os veciños, o efecto chamada, sí. Meus pais marcharon a Suiza nunha contorna que maioritariamente marchou a Suiza e a Alemania. Certo. Pero tamén en función, porque marchaban con contratos de traballo, polo menos moitos. Entón, en función dos contratos de traballo que había ofertados. Digo que non tiñan unha intención concreta no sentido de que ían a onde lles tocaba ir, a onde foran os que tiñan ao lado, a onde lles ofrecían un contrato de traballo, pero realmente daballes igual Suiza que Alemania que Inglaterra. Explícome? Sí? Entón, nese sentido, pero por suposto existía un efecto chamada. Poderíamos distribuir no mapa de Galicia as saídas cara onde e marcar os porqués, incluso buscar ata un primeiro que saiu, non? Entón, si ían a lugares concretos, pero non tiñan intención de ir a un lugar concreto. E sobre América, bueno, eu non coñezo tanto a diáspora americana, pero volvendo á historia familiar, eu teño un tío no Brasil que cando embarcou non sabía a onde ia o barco. Sabía que ia a Sudamérica, pero non sabía se ia acabar en Brasil, Venezuela, Panamá, daba igual. Isto non importaba. Hai casos, non? El non foi o único dos meus tíos que non marchou, digamos, que co efecto chamada de ninguén. Foi aventura total, non? Non marchou a onde fora un veciño, non marchou cun contacto. De feito, tivo bastante difícil o comezo.
E sobre o segundo, penso que non dixen isto. Eu non digo que... Pero eu non dixen que os... Non, non sei que se puido confundir, pero non considero que aborrezan. Todo o contrario, eu creo que son moi conscientes da súa... De feito, de seguir sendo emigrantes, incluso cando retornan, incriblemente coa máis ou menos seguridade de non volver a marchar. Non, pero está moi ben feita esta puntualización, porque de feito nas anteriores charlas foron saindo conceptos, expresións que eu creo que non existían a comezos do século XX, cando os nosos avós emigraban a Argentina, a Montevideo, exiliados económicos, seguro que non lles chamaban, definitivamente non lles chamaban expatriados ou expat, non lles chamaban aventureiros e aventureiras, non lles chamaban desterrados, quizáis, bueno, dende un punto de vista político, sí, exiliados, pero, é dicir, hai todo un paradigma semántico que está a xorder, bueno, dende o ámbito da política, sobre todo para suavizar, non, un pouco o discurso desta promesa da felicidade fracasada que non existía anteriormente. Sí, sí. Esa afirmación de que prende máis nun xénero que noutro, eu personalmente dixo. Pero é que non, eu penso que nunha afirmación esencialista non é que prenda máis porque haxa unha diferencia esencial entre mulleres e homes, senón que o papel na emigración de homes e mulleres é diferente, ou foi diferente. E a muller emigrante penso que afronta o verse como emigrante, o que a vexan como emigrante. Bueno, eu vou contar unha anécdota que para min foi moi significativa neste sentido, co libro do que falaba María o comezo, o libro sobre Xoana Torres. Eu no libro, unha das cousas que afirmo é que ela pasa toda a súa obra poñendo en discusión o papel da muller na emigración. Rompendo con esa idea de viúva de vivo, agardando como Penélope eternamente. Cando me mandan as galeradas do libro, falanme de todas as partes do libro menos da portada. Entón, acabo por preguntar, e a portada? Que vai a ir de foto na portada? E o editor dime, é que tive unha idea tan boa que nin sequera pensei en consultarche. Fun a non sei que localidade da costa e saquei unha foto a esta estatua. A estatua era unha nai cun bebé nos brazos, o mar en fronte, era unha viúva de viva agardando a volta do emigrante. A imaxe máis clásica, a imaxe, iso é a emigración para a muller. Eu dixenlle, esa fotografía evidentemente non pode ir, porque o que digo na obra é que esta autora puxo esa imaxe en discusión durante toda a súa obra. E non foi. Cando me puxen a buscar eu que imaxe podería ir, tiven que facer unha imaxe porque non había. Non había nin sequera representacións de mulleres con maletas. Ata ese punto. Entón, sí, non é unha diferencia esencial, non o levamos inscrito do ADN, pero na nosa cultura o papel da muller da emigración non é ser emigrante. E aínda hoxe, sendo emigrantes a centos e sendo as que máis emigran, seguimos confrontando esa idea. Sigue pexando. Bueno, estamos sobre a hora, levamos 15 minutiños de retraso, pero quizáis nun minuto podemos solucionar.
Moi breve, máis que nada porque ven a fío do que decía aquí o señor Ucha, non? Que eu pensaba, como teu traballo un work in progress, pois dá un pouco para ir pensando, non? Efectivamente, a parte central ou a que a mí me interpelou, está menos resolta e me interpelou máis é a parte do ser ou non, que quizáis estaba mellor formulada dun xeito un pouco máis provisorio e de aí esa especie de malentendidos, non? Eu creo que o punto de inflexión é o momento en que a nova diáspora deixa de identificarse coa identidade migrante. E, entón, a traxedia existencial, por exemplo, de personaxes como da novela de María Alonso, ven de non ser iso porque non o queren ser. Non adoptan esa identidade, rexeitana. E temos, pola contra, todo ese abano de identidades híbridas, por chamar de alguna maneira, complexas, plurais, podemos buscar o adxetivo que queiramos, que nos levan un pouco que decía eu do continuum, non? É dicir, que eu creo que un dos cambios de paradigma no que estamos é que xa non é branco ou negro, free and free, voluntaria e involuntaria. Entón, estas identidades complexas, que de alguna maneira non queren renunciar a nada e que se ven moi ben na novela de Moreda, non? Ela, ao final, escolle entre varias parellas, escolle ter ou non ter un fillo ou unha filla, escolle quedar ou marchar e demais. Por lo tanto, claramente non se identifica co patrón tradicional de migrante, claramente. E o mesmo pasa coa novela de Gonzalo Hermo, no que eu creo que tes un pouco mellor se cadra esquecido o argumento, porque é unha novela, desde o punto de vista existencial, con un final, desde logo, non de fracaso. É dicir, el vai facer o que quere facer, que é ser editor, abrirse paso, e cando retorna a Barcelona se atopa con que de alguna maneira a porta na que el petara se lle abre, o sea, hai unha especie de promesa de alguna maneira de futuro. Entón, bueno, eu creo que a anécdota do poema e de que non está contento cos poemas é un pouco máis, forma parte así un pouco do discurso de escritor, non? Torturado e demais, e que é máis anecdótica, é dicir, que a cuestión identitaria na novela é máis como el se move con absoluta soltura entre Cataluña e Galicia e entre esa identidade un pouco complexa, digamos, a xenealoxía familiar por un lado, a súa parella en Cataluña, as súas escollas profesionais, como ti ben dís, de non querer ser funcionario e demais, e cunha especie, digamos, non me gusta moito a expresión, porque non son un pouco escéptica de todas estas teorías da felicidade, pero por seguir un pouco coa vosa tal, de promesa de felicidade. Entón, eu creo que a cuestión está aí en última instancia, na crise radical, existencial, ontolóxica, case, da identidade do emigrante, como unha identidade non operativa na actualidade, ou polo menos non operativa según o vello pattern, digamos, o vello paradigma, e na diversidade de identidades híbridas complexas que se están a xestar, que nos levan un pouco ao que tú decías ao final, non? E foi moi interesante, Ana, porque abriches... É que é complexo, porque isto ten a idea de ser unha longa investigación, son moitas obras, e as que supoño que aínda non atopei. Intentaba dar un panorama de ideas común xerais, pero sí, como dicía ao final, penso que outra das características é esa variedade, ese hibridismo, ese estudio de caso igual que habería que facer, con personaxes distintos, solucións distintas, con refacer tamén a idea do que é migrante. Necesitamos pensarlo con novos paradigmas históricos para dar sentido ao que está xurdindo, digamos, no tratamento literario. Sí. Bueno, pois, grazas novamente. Damos paso á seguinte sesión, que, bueno,